Chegamos aquí cando os representantes que escollemos para ostentar os poderes públicos, envolvéndose na bandeira da crise económica, comezaron a comportarse como bombeiros pirómanos. O Ministerio e a Consellería de Sanidade tiraron a careta de administradores da sanidade, de protectores da nosa saúde, e apareceron co rostro de cirurxiáns tolos. A política sanitaria que están a facer é a perversión da medicina, é darlle a volta ao oficio máis delicado. Na vez de intervir para salvar o conxunto do corpo, están a amputar extremidades que gozan de perfecta saúde. O que era público pasa a mans privadas, as súas mans. A privatización da sanidade está a ser un expolio do que é noso, do que é de todos. Un roubo do ben común. A sanidade pública é un ben valiosísimo. Xunto coa educación e os servizos sociais son o corazón da nosa sociedade. Mais aí nos seguimos aquí a aturar tempestades de sal, resistindo a violencia de manos desas serres e gans que nos queren calar. Compañeiras nos ollos do A educación é un dereito de todas e todas que os gobernos teñen a obriga de garantir nas mellores condicións posibles. Só a través do ensino público se poden minorar as diferencias sociais e se poden formar as xeracións do futuro nos valores da liberdade, da igualdade, dos dereitos humanos e da democracia. A Administración Galega eliminou a gratuidade dos libros de texto. Non cobre as baixas do profesorado inferiores a 15 días. Gastáronse millóns de euros en tirar con libros por estaren en galego e en facer propaganda da eliminación da gratuidade dos libros. Mentres, se mantiñan e se incrementaban as axudas aos centros privados concertados mesmo cando segregan o alumnado por sexo. Exiximos que o goberno galego atúe como tal e non se someta a decisións que van en contra do ensino galego, que se negue rotunda e públicamente a aplicar calquera das medidas nel contidas e que presente recurso contra o Real Decreto Lei 14/2012 por invasión de competencias. Moitas gracias. Ensino público é de calidade. Ensino público é de calidade. Estamos nun tempo no que os dereitos da cidadanía son sometidos aos intereses do mercado. As decisións políticas non se toman para dar resposta ás necesidades da maioría social, senón para cadrar os balances contables dos grandes grupos financeiros que están ao servicio da inmensa minoría. As medidas de recorte da sanidade pública tomadas polo Goberno Central coa complicidade da Xunta de Galicia. Estas medidas de recorte e privatización supoñen o inicio dunha verdadeira contrarreforma sanitaria que rematará coa sanidade pública, tal e como a coñecemos na actualidade. Ese Real Decreto, primero, acaba con sistema sanitario universal como un dereito básico da cidadanía e introduce un modelo de aseguramento
que para ter dereito a asistencia sanitaria no marco da sanidade pública hai que ser asegurado, deixando fora as que non reúnan esa condición. Preténdese justificar a través de un bombardeo de falsas mensaxes que nos din que o sistema é insostible debido ao incremento do gasto e a unha suposta sobreutilización do servicio, ocultando que o Estado español dedica moito menos diñeiro que a media da Unión Europea para a sanidade pública. A todas, a todos vós, moitas gracias por a vosa participación neste acto en defensa do público que está ao servicio da inmensa maioría social frente aos seus depredadores. Non, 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 a privatización. Non, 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 a privatización. Non, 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 a privatización.